Detido un home en Ribeira como presunto autor de 6 delitos de roubo con forza e un de estafa. Os roubos cometeunos no interior de vehículos e de garaxes comunitarios. A estafa supuxo un total de 6.000 euros de prexuízo económico para a vítima. A Policía Nacional de Ribeira vén de deter un home como presunto autor de 6 delitos de roubo con forza e un de estafa. 5 destes roubos foron cometidos no interior de vehículos. O detido rompía as xanelas, accedía ao interior e subtraía diferentes efectos. Accedeu ademais ao interior dun garaxe comunitario forzando un trasteiro e roubando diferentes aparellos. Impútaselle ademais un delito de estafa. O ladrón, logo de roubar un teléfono móvil e acceder á aplicación bancaria da vítima, transferiu 6.000 euros á súa propia conta. Neste delito participou a súa parella sentimental, quen tamén foi detida. Unha vez identificados e detidos os presuntos autores dos crimes, foron postos a disposición do xulgado número 1 de Ribeira, que decretou o ingreso en prisión provisional para o varón.